Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o vosso adestrador, e hoxe temos unha rutina curta, intensa e chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos! Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo, como sempre, cada mañá aquí facendo un pouquiño de exercicio para activar o corpo. Rapaces, como estamos? Ben. Ui, bons días. Ves un pouco apagado, Anxo. Faltame café, hoxe aínda non tomei café. Bueno, eu tamén sou cafetero, non sei o resto, pero, bueno, imos comezar e imos falando un pouquiño ahora a ver de que almorzades. Eu son máis de café, sí, normalmente tomo con leite ou cortado. Tomo bastantes ao día. Son café con leiteira. Non son cafeteira, son leite e pin é unha pinga de café. Por gusto, porque despertar non desperto. Podo tomar 4 ou 5 cafés que normalmente nin minuto. Comezamos como sempre con mobilidade articular, imos dibuixando aí círculos pequenos ca cabeza. Vamos a comentar aquí ahora Anxo, que ele é dos que toma café, non? Ao largo do día, mellor tomo 5 ou 6 cafés fácil. Ui, xa non sei se será demasiado, Sí. Pero eu teño que recoñecer tamén que últimamente estónlle quitando a outras cousas e o supro un poquinho co café. Cambiamos. E vos tomades café tamén para almorzar ou no día a día? Eu con leite, non café de café. O sea, moito leite e pouco café. Sí, eu tamén. Un manchadiño deses, non? Sí, Para almorzar nada máis. Imos aí cos sombreiros. pois eu non. Ti non tomas café? Non, Nada de nada. nada de nada. Eu teño a sensación de que se Noemi toma café, a ver quen aguanta. Ardos. No hospital leva en vez de unha camilla 7. Cambiamos. Ti és un pouco hiperativa, Noemi? Non, para nada. Non te afectache... Sí, sí que son un pouco nerviosa, pero non hiperativa. Xa, Pero aquí o Anxo sí que é hiperactivo un pouco. No, hiperactivo non, que teño a capacidade de dormir como 20 horas seguidas, se quero, Máis que na cintura. Tomando eses cafés todos, ainda duro. Non me fan nada, en serio. Tomo a mellor 5 ou 6 cafés, estou tan tranquila. A noite durmo, bueno... Eu, por exemplo, si para comezar o día, é o que tomo, e máis xa non é para espabilar, é porque me gusta moito o sabor. Pero tampouco noto que me faga, que me cambie moito, sabes, que me active demasiado, Creo que cada vez que te acostumas a tomar café faiche falta ou máis dosis ou non sei. A mí que non, o sabor tampouco é para tanto. Home, se quedo con alguén por a tarde, tal, Estamos pernas. tomo un café. Pero na casa, solo para almorzar. Eu tamén, como só bebo auga ou café cada vez que vou por aí, pois... Xa. Eu penso que máis ou menos unha media, pois eu tomo de uns 2, 3. Cambiamos o día. É café con leite, non... Ah, non é só. Si, non é só. Tuve que tomar nalgúna ocasión cando estuve encerrado no reality, pero non é algo que me guste moito. Ben, pulsos nocellos. Por que dis que tuveches que tomar? Porque era o que había. Porque escaseaba a comida, non había escaseaba hacia dentro. O leite era un produto ben moi escaso ali e moi demandado. Entón, pois, cando quedábamos sin leite, cambiamos de pé, tomábamos o que tínhamos. había. Sí, o que había. O sea, pasamos fame, pero bueno, é unha boa experiencia. Hacia dentro... Pasamos fame, pero é unha boa Sí, non, a ver, eu gardo un bo recordo, pero tamén pasou un pouquiño mal en canto a alimentación e descanso e demais. Eso é moi importante, xa vos digo, a hora de entrenar, unha boa alimentación e o descanso fundamental. Veña, imos co quecemento, imos facer un pouquiño de marcha, porque hoxe a clase vai ser de cardio e de forza, vai ser movidiña, xa vos lo digo ahora, así que preparade unha esteira e tamén unha toalla porque imos suar. Bueno, normalmente a tempestade vai despois da calma, non? Ou como vai? Bueno. A calma vai despois da tempestade, pero aquí é ao revés. 2 días de relax, agora imos duro. Hai que ir alternando un pouquiño subidas e baixadas. O A ver, corpo se quere xa. marcha. Claro. O meu non, pero... O corpo pide marcha, o meu non. Últimos segundiños, 3, 2, 1, e imos aí abrindo e cerrando. Eu xa vou quecendo, Ti xa estás fervendo, non?
Que maniotas teño no peito. Pues hai que ir quecendo o corpiño porque o que ven agora é movimento, É terrible, xa vos non? digo agora, eu non engano ninguén. Bueno, xa me perdí. Aí. cando cerra, Nada, xa na túa todo liña, acostumbrado. Noemi, tira a túa liña. Últimos segundiños. Ánimo. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, perfecto. É certo que cando tiven ansiedade alá polo 2016, creo, pois quiteime da cafeína porque dixen, para que me vou poñer nerviosa se xa traio eu os nervios de serie. Pois nada, quiteime do café, que tampouco é que tomara eu moito café. E nada, vivo a vida sin o café. Si é verdade que se quedo con alguén para unha tarde de frío e tal e non hai chocolate, pois pido un café con leite ou un cappuccino ou algo así. Pero non son moi cafeteira. Desperto igual. Ben, imos facer exercicios. 30 segundos de exercicio de recuperación. E ímolo facer mínimo 2 veces, de acordo? Entón vai haber exercicios que empecemos cunha perna ou con un brazo, acordádovos con cal porque no seguinte ronda tocaría outra. Ai, Primeiro exercicio, activando o corpiño, os jumping jacks. Saltamos, brincamos aí, abrindo e pechando, de acordo? Imos aí. Iso é, moi ben. Moi ben, Castellina. Cada un o seu ritmo. Eu faigo jack, non faigo jumping, pero bueno. Cada un o seu ritmo, non fai falta brincar, Podemos facer como estrella. Claro. 2, 1, vale. Ben, descansamos 10 segundiños. Sí, no jumping jacks, eu non jumpo, eu jack, sí, pero saltar non salto. Imos ir a traballar na esteira porque imos a posición de táboa e imos tocar ca palma da man diante, vale? Tocando unha e outra. Imos apoiar os antebrazos cóvados debaixo dos sombreiros, collemos aire e toco ca palma diante, toco e volvo. Se nos costa moito así, como fai estrella, Onde me puxe? é como vai acompañar aí Raquel. Tocando. O importante é que a pelve non este para baixo, que non dañemos a zona lumbar, e o cu que non este apuntando cara arriba. En forma de táboa, cada un o seu ritmo. Se nos custa moito así, tamén podemos parar un segundinho e volver a comezar. Tú non te olvides de 3, contar, 2, 1, vale. 3 segundillos de descanso. Veñen os famosos burpees. Están aquí, están a pedir, vale? Ai, Que Noemi? quero me desmayar. Deixade de Veña. desmayarme. Acabamos de comezar, o sea que non, É igual, non nos non? podemos queixar. Que madre mía. Como iba a falar? Non podía. Ou faz o que che mandan ou respiras ou fala. O sea, toda a vez non pode ser. Necesitaba todo o oxígeno para emplealo aí a fondo como pude. Imos aló. Vamos, Triña. Eu xa vou. Man debaixo dos sombreiros. E imos, pegamos un chimpo e arriba. Cada un o seu ritmo. 30 segundos de traballo, 10 de descanso. E o exercicio favorito de Noemi, que pídemo cada día, cada mañana aquí que a mí chego e digo, hoxe vai haber burpees, verdad? Eu, sí. Por favor. Esto ti vai che máis que o café. Ai, é tanto. E última. Vale, moi ben. Bueno, corazón temos porque íbanos a todo tuctún, o cardio, o seña, chámase por algo cardio. Pois atívame máis os burpees co café, Depende do día, eu penso que a partir de agora en vez de café vou facer uns burpees. Quedamos de pé. Porque o seguinte exercicio vai ser zancada e imos a levar o xeonllo cara arriba. Perna dereita, comezamos ca perna dereita. Xeonllo cara atrás, en esta posición, e levo perna flexionada, vale? Comezamos. Brazo ca dereita, non? Perna dereita diante e imos alá. Epa, que perdo o equilibrio.
Xeonllo cara arriba, mira, Estrella pegoulle unha patada aí. Toma ya! Estrella Chan. De cando facía taekwondo. Toma! Estrella Chan. Que me volco. Ánimo. Levamos Xeonllo ben cara abaixo. E elevo. Última. Perfecto. Estrella dame unha patada porque di que fixo taekwondo. Pero é que Estrella é unha estrela, sabe? Ela fai todo igual, Entón é digna de admiración. No da zancada eu debín ter aí un lapsus e pensar que estaba facendo taekwondo que en vez de levantar o xeón, yo daba unha patada, sí. Quedamos no borde da esteira. Collemos aire, imos co roll-up, de acordo? Isto é, imos a desenvolver e volver a enrolar, de acordo? Ai, vale. Subimos os brazos, collemos aire, vou doblando na cintura, vou apoiando as mans, e vou aí camiñando cara adiante, facemos unha pequena flexión e volvemos. Camiñando cas mans, cara arriba. Imos cara abaixo, damos o ritmo, pequena flexión, e voltamos cara arriba. Volta. Como meterse nunha piscina isto, Pues non sei, que te vas tú. Home, mira. Que eu me meto así. Pasa así. Vale. Descansamos 10 segundinhos. Os meus roll-ups e os pull-flips, eu faigos igual de mal. Faigo todo igual porque non me salen de outra maneira. Pero eu faigos, O sea, eu tiro para arriba, tiro para baixo, catárrome, pero mal. Porque agora vemos escalador. Que guai. Veña. Imos cara abaixo. Veña, que podemos. Veña. Sabemos como vai, non? Man debaixo dos sombreiros. Pernas, explica. pernas estiradas e imos levando o xeonllo cara adiante, de acordo? Acercamos o xeonllo a man. Cada un seu ritmo, 30 segundos. Vais un poquinho máis o cu, Raquel. Ai, perfecto. Eu e o meu cu. Estrella baixa un poquinho tamén. Ai, baixa o cuiño un poquinho. Cuiño. Ai, moi ben. Soltando aire cara adiante. 3, 2, 1, vale. Ai, estamos repetindo papas, veña. Ben, esta clase hoxe gustoume porque ao final deixas algo máis de lado e entrenar casi co teu entrenar co teu propio peso e a un ritmo elevado, entonces sí que me gustou. Quedamos agora boca arriba. Porque non vos gustaba ir na bicicleta? Sí, a verdade é que sí. Que xa fomos outro día. Bueno, pois agora imos seguir pedaleando aí arriba. Apoiamos ben a zona lumbar e movimento de pernas. Ai, Imaginamos aí nunhas pedaletas destas da playa. millor. Que non? 30 segundiños. Como se chama a praia de Fisterra do teu povo? Ai, teño polo menos ali 9 praias. Ui. Pero podoche aconsellar a praia de Mar de Fora para ver o sol pôr. Mar de fora. Mar de Fora. Ora, para bañarse non, 2, 1, moi ben. Non lle estou collendo gusto ao cardio, eso é unha ilusión óptica. O que pasa que me costou algo menos. Milagrosamente. Gústame máis a forza co cardio, pero bueno, hoxe levei no ben. Quédanos un último exercicio para acabar a primeira ronda. A primeira. Colocamos as mans debaixo dos sombreiros, estiramos as pernas, se nos costa moito así é a táboa inversa, vale? Se nos costa moito así, este exercicio mandarei, flexionamos as pernas e mantemos aquí. Sí? Ui, eso non dou feito, Veña, preparados, listos, arriba. Apretamos glúteos, abdomen, brazos estirados, moi ben. Un poquinho máis o cuño para arriba, aí, perfecto. Estrella, un poquinho máis o cuño para arriba. Apreta glúteos. Sube. Antes tiña que ir para baixo, ora para arriba. Aguanta aí. Aguanta, como estamos a suar, Aquí frío non hai ningún. Últimos segundos. 2, 1, vale. Ben, recollemos uns segundiños.
É a primeira vez que a fago, porque das outras veces nin daba levantado o cu. Pero é que, mira, as cousas da vida, unhas veces teño que baixar o cu e hoxe teño que subilo. Veña, despaciño, vamos a colocar de pé porque volvemos cos jumping jacks. De acordo? Home, que remedio. Que remedio nos queda, verdad? Para lucir hai que sufrir. Veña, unha vez que estamos, comezamos aí abrindo e pechando. Aí, esa coordinación. Parecemos profesionais e todo, sí, señor. Veña, vai pola metade de fora xa. Seguimos abrindo ben esas pernas, elevando ben os brazos. 3, 2, 1, vale. Imos ir, acordadevos, ora, táboa, tocando ca palma da man. Veña, campeón, estás a facer moi ben, Colocamos antebrazos no chan, estiramos ben o corpo e collemos aire soltando. Tocando diante. Un poquinho máis abaixo, Raquel. Eso. Moi ben. Aí, estrella, aí, este me gusta. A min tamén. Moi ben, Noemi. Escurro. Ai, Moi ben. Seguimos un poquinho máis. Vos na casa tamén, acompañádnos. 3, 2, 1. Vale. Veña que os Raquel as vos burpees, Noemi? Estamos ready. Ánimo, ánimo, que sean máis ou menos 30 segundos, danos tempo para facer uns 5 burpees, 4 ou 5 burpees. Sí? Bueno, Algo máis, veña, ímola a comprobar agora. Veña, estamos? no, el dixo 5, non fago máis. Preparamos e imos aló. Pa, saltamos e arriba. Uno. Más 2. Moi ben. Tui. Si algo máis de tempo dá, dependendo do ritmo de cada un. 99. Vale, moi ben. Quedamos arriba. Daba para máis de 5. É máis, eu dixen que fixen 90 e igual 90 non, pero 85 por aí quedaría. Porque tócanos a zancada. 4, doche de pa 4? Sí. Moi ben, estrella. Veña, agora, antes tiñamos a perna dereita, agora adiantamos a esquerda. Respirando ou contemplando? Levamos o xonllo cara ao chan e aquí arriba subo. Moi ben. Perfecto. Veña, que estamos a quemar aí calorías por un tubo. Despois comemos aí un bocadillo de panceta Ala vai. para recuperar todo, veña. Ala vai todo. Ai, mamá. 2, 1, vale. Veña, imos a enrolarnos e desenrolarnos, vale? Sí. Aguantamos uns segundinhos aí de descanso, collemos aire. Encantan estas caras. Collemos aí arriba, doblamos desde a cintura, e imos camiñando cas mans, facemos flexión, e volvemos camiñando. Volta arriba, collo aire, solto, flexión, e volvemos. Arriba. Moi ben, moi ben, moi ben. Sigo así, Veña. Que hai cousas peores nesta vida. Ben seguro. Perfecto. 10 segundos de descanso. Aguantamos todos, aquí nadie se rinde. Pode ser con patada, pode ser caendo e volvendo a empezar, pero aquí nadie se rinde. Aquí estamos todos a ver quen aguanta máis.
Veña, imos cara abaixo, imos seguir escalando aí, mans debaixo dos sombreiros, estiramos o corpo, 30 segundinhos de traballo que comezan xa. Un poquinho, Raquel. Aí, perfecto, moi ben, moi ben, moi ben, moi ben. Voume colocar un nivel de eso, ¿no? Un nivel no lombo. Eso. 3, 2, 1, vale. Collemos aire que xa nos van facendo falta. Colocámonos boca arriba, quedan os dous. Veña, quedan os dous, Venga, Ánimo. venga, vamos xa. Non nos rendimos nunca. ¿Qué somos? León somos vos, ¿no? Imos aí. Viña, imos pedalear aí. Nos comentaba Estrella que a praia de Mar de Fora, Sí. para ver o sol pôr é preciosa. Pero para bañarse non. Ali é onde fan surf, mar aberto, É moi ventoso. para bañarse, e a praia de Langosteira, ou unha caliña que hai ali de agua turquesa, que é a praia de Curveiro. Así que podes ver no meu Instagram, no meu TikTok tamén, porque No, nada de Instagram, temos que aí ir ali todo. tedes fotos das praias. 3, 2, 1, vale. Vete que nos queda 10 segundos de respiración. 10 segundos de respiración. Xa para a metade de fora. Imos que ata agua inversa. Veña. Preparámonos aí. Estiramos as pernas, collemos aire. E arriba ese cuiño. Usando a libreta. Aí. Abrindo ben ese peito. Activando ben os glúteos. Aí, Estrella, moi ben, moi ben, moi ben. A mí non me vai máis para arriba. Noto no, os pulsos. Vais arriba, non? Aí. Pois podes apoiar os antebrazos, se queres. Bueno, a ver si termo. Ánimo, estamos a acabar. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, fenomenal. Relaxamos, levamos xolmos cara a nós. E bueno, creo que dá tempo de outra volta. Lo paso que non vai dar tempo. Tempo igualdad, pero... Tempo. Mañá. Pa bañar, non? Pues poñémolo. Cambiamos. É broma, é broma. Traballamos moi ben, sí señor. E podería dicir que son das clases máis intensas que fixemos de como comezamos. Veña, agora estiramos brazos, estiramos pernas, Estiramos a pasamos aí pata. os tiramentos. O que sí puedo decir é que rendir non nos rendimos, No, perfecto. Veña, flexionamos perna dereita, acompañamos cada lado esquerdo, miramos para a man dereita. Que raro, tío. No, no se vai. Ese non lle quere decir nada. Cambiamos. Ele sigue pensando aí nas balizas. Ben despaciño. Imos colocar de pé. Suave, vale? Cuidado, que se note que suamos, Esta camiseta, Veña, brazos arriba. Imos cara a un lado. Cara a outro. Collemos aire no centro, soltamos dende a cintura. Deixamos caer, xuntamos máis a un lado. Imos cara a outro lado. Voltamos cara ao centro, subimos despaciño. Fantástico traballo, Xentiña. Moitísimas gracias por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día, porque o corpo agradeceo. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben, ben, sí señor, sí señor. Hoxe sí Hoxe sí que que...